Lugo celebrou esta semana un 10º aniversario da Declaración da Muralla Patrimonio da Humanidade. O mércores día 30, data da conmemoración, unhas 2.000 persoas rodearon o monumento cunha corda de 2,5 km de longo. Foi o acto central do programa conmemorativo dunha data que marcou un antes e un despois para a cidade bimilenaria. Mentres que a declaración da Muralla Monumento Nacional en 1921 foi o acicate para a súa conservación, a decisión da UNESCO resultou crucial para o seu recoñecemento mundial. Os lucenses cada día nos sentimos máis orgullosos deste monumento único no mundo que nos deixaron os romanos. 11 anos que nos permitiron asistir a feiras de turismo, que nos permitiron enseñarnos ante outras administracións e que fixeran investimentos en Lugo precisamente pola existencia da muralla. 11 anos onde se promocionou o turismo, e o turismo significa emprego, significa coñecemento, significa cultura. Na tardiña do mércores día 30, aniversario da Declaración da Muralla Patrimonio da Humanidade, miles de lucenses rodearon o monumento cunha corda, un xesto simbólico do concello para salientar o seu valor. Pasouse dunha media de 3.000 visitantes a Lugo antes da declaración da muralla a máis de 30.000 neste momento. Ese é un dato importantísimo que nos revela a importancia da muralla como un atractivo turístico que debemos potenciar de cara ao futuro. Debemos continuar traballando na súa conservación, na súa divulgación para seguirmos multiplicando no futuro o número de visitantes en Lugo arredor da muralla. Os ciclistas Ezequiel Mosquera e César Veloso rodearon o perímetro da muralla suxeitando os cabos que xuntaron ao chegar á porta de San Fernando. Para min iniciativas como esta son enriquecer o patrimonio cultural, Lugo ten de sobra. Na iniciativa participaron lucenses de todas as idades e foráneos vencellados á cidade. Creo que es muy importante conservar la muralla. No hay ninguna muralla tan antigua en toda España, entonces es muy importante que tengamos una así. A mí me gusta mucho la muralla porque hay mucha historia. En Londres algo parecido puede ser Big Ben o los otros monumentos históricos. O programa conmemorativo incluíu o encontro de representantes das cidades que participan no proxecto Muralla Digital, Santiago de Compostela, Valença do Miño, Monxao e Melgaso. A idea que financia a Unión Europea e lidera o Concello de Lugo pretende digitalizar os fondos históricos e arqueolóxicos destas urbes. A xornada rematou con música e reparto de castañas en cada unha das portas da muralla. E malia que estamos de celebración por este aniversario, a muralla presenta deficiencias que dan unha imaxe de abandono. É o caso, por exemplo, da falta de alumeado no Adarve. A Xunta de Galicia, que é a responsable da conservación do monumento, aínda non repuxo as luminarias que levan inutilizadas desde hai meses por mor de actos vandálicos. Os cidadáns queixanse desta situación e moitos vense obrigados a pasear só de día. Vamos pasear polo Adarve a partir das 7 da tarde, temos que facelo así, totalmente ás escuras. Vengo sempre máis ou menos sobre a hora e agora en invierno, lógicamente, cambio de hora, ando totalmente de noche e notamos, en falta o alumbrado público. Temos que achegarnos de día para ver claramente cal é o motivo, o estado no que se atopan as luminarias. Bueno, as luminarias, a verdade, que están tanto abandonadas, porque hai tramos, casi a mitad da muralla ahora mismo está sin luces. Entonces, ves un abandono total nese sentido, ¿no? Un abandono que os cidadáns critican especialmente por tratarse do monumento máis importante da provincia. Hace mentira que siendo patrimonio de la humanidad y siendo de los lucenses y de todos en realidad. Yo vengo todos los días y llevamos yo creo que más de un año sin que haya luz por la muralla. Si quieres venir un poco más tarde, a oscuras. Me parece fatal. E por este motivo moitos teñeno claro. Yo de noche no vengo, que va. No, sola no. Si vengo con alguien, sí. Si vengo con mi hijo, vengo con alguien, sí. Pero así sola no, porque yo que sé que te puedes encontrar con gamberros, con yo que sé, sabes, por la noche por aquí se pode encontrar de todo. Os veciños tamén se amosan indignados pola falta de conciencia cívica duns poucos. Está mal que non haxa luz, pero está máis mal que a puñesen e que a estropeasen. Las estropearon e agora, como non se arreglen, isto non tiene outra solución. A única solución neste caso será a reposición do alumeado estragado. Pues a ver si ahora con el 11 aniversario si le dan para adelante un buen impulso, con la crisis y con todo, pero bueno, esto hay que arreglarlo, que es la muralla de Lugo. Pero polo momento a muralla segue ás escuras.
A tradición artesanal e a innovación van da man na empresa Regal Cerámica, fundada hai 30 anos en Viveiro polo artesán Alfonso Otero Regal, que creou unha cerámica diferente e diferenciable. Esta firma, que aposta desde hai anos polas novas tecnoloxías, forma parte de los produtos de Lugo, centro comercial virtual promovido pola Deputación a través do Innovate, o programa cofinanciado nun 70% con fondos europeos. Hai un mes recibiu o Premio Nacional de Artesanía na categoría de entidades privadas que concede o Ministerio de Industria por contribuir á promoción da artesanía e pola creación do Complexo Cultural Regal Xunqueira, un conxunto museístico e de divulgación. Innovate. Alfonso Otero Regal pinta con pincel e unha a unha as pezas que saen do seu obradoiro. Os deseños son propios e o resultado unha cerámica que se diferencia claramente do resto. O produto pode gustar ou non gustar, pero defínese, é identificable aquí en Dubai, en Taiwán, onde esteña na tenda. Outra particularidade é facer moita variedade e pouca cantidade, porque para cantidade están os chinos e non se pode competir con eles. As pezas elabóranse con materiais da zona nun obradoiro que dá traballo a unha dúcia de persoas. A empresa mantén a filosofía ca que naceu, alfarería popular como base aunada ca arte do século XX. Fai 30 anos montei o obradoiro na Porta da Vila en Viveiro, xa cunha idea clara do que quería facer. A nosa cerámica basase no que fixo Picasso o Taller da Moura. Por falta de espazo, hai 5 anos trasladouse a este edificio, unha antiga fábrica de curtido do século XVI. Son 5.000 metros cadrados que, ademais do obradoiro e a tenda, acolle Regal Xunqueira, unha plataforma de dinamización cultural que inclúe museos de cerámica e coiro, entre outras dotacións. E é que aquí tamén se vende cultura. Porque se vende cerámica só estaríamos moi mal, non? Hai que darlle un valor engadido ao produto, non? E tamén un centro didáctico. De cara ao turismo é moi importante, porque en ese aspecto debía estar un pouco máis profesional, porque a Galicia e a nosa Mariña non só se pode vir á playa, porque non temos nin queremos tampouco ter un turismo para torrijarse na playa. Aquí o que ven a xente aquí é pola cultura, gastronomía. O artesanal e as novas tecnoloxías van da man nesta empresa que foi unha das primeiras da comarca a ter páxina web en 1996. Por experiencia coñecen a importancia de adaptarse aos tempos. Sobre todo se estás aislado, porque Viveiro tampouco está a nivel de comunicación está bastante difícil, estamos ao final de todo, non? Entonces é moi importante, para un obradoiro destas características é moi importante. Por iso valoran iniciativas como a plataforma de venta online los produtos de Lugo. É polo que hai que apoiar, hai que apostar, sobre todo nos tempos onde estamos, que é necesario verdadeiramente ese tipo de promoción. É máis na nosa terra, que eu achacolle sempre que querémonos pouco a nosotros mismos, e como nos queremos pouco a nosotros mismos, menos queremos ainda os produtos que fabricamos aquí. Regal Cerámica elabora unhas 300 pezas novas cada ano e hai unhas 1000 no seu catálogo. O seu mercado cada vez amplíase máis. Venden en toda España, especialmente en Galicia, Cataluña e Málaga, e en parte de Europa, América e Asia.